Benvidos e benvidas ao mes da ciencia en galego. Da Xunta de Galicia, da Secretaría Xeral da Lingua, queremos promover o coñecemento e a lingua galega dentro do ámbito das ciencias. Este ano, da Man Diga Ciencia, imos chegar a vos o coñecemento de dúas persoas que dende Galicia fan ciencia para o mundo inteiro. En primeiro lugar, o profesor Jorge Mira, que como catedrático en física nos vai explicar como, desde as fórmulas máis pequenas, máis nucleares, ata o control do universo, o estudo do universo, nos explica moitísimas cousas que afectan a nosa vida diaria, como pode ser os horarios, como pode ser a perspectiva que temos do mundo, da xeografía, da paisaxe. Un sabio, Jorge Mira, que vos vai encantar escoitar e do que ides aprender moitísimo. Igual que de Ángel Carracedo. O Ángel Carracedo é coñecido no mundo inteiro polos seus estudos fundamentalmente en xenómica, que ademais de moitas máis cousas que nos permite anticiparnos, diagnosticar, estudar enfermidades que normalmente condicionan moito cando se converten en patoloxías, condicionan moito a vida das persoas, pero que el é quen de explicárnoslas por medio deses estudos que ele iniciou e que agora tan exitosamente se incorporan ao estudo da ciencia, do Ángel Carracedo e todo o seu equipo, e que fan de Galicia toda unha potencia neste tipo de estudos. E desaprender tamén moitísimo del e paga sempre a pena escoitalos, tanto a Jorge Mira como a Ángel Carracedo. Feliz Día da Ciencia, que sigamos facendo ciencia en galego e que teñades sempre presente que a nosa lingua vale para calquera uso, para calquera ámbito, e que falando en galego temos sempre a oportunidade de decir quen somos, o que facemos e cara onde queremos proxectalo, en definitiva, a nosa forma de ver o mundo. Durante séculos, a luz foi un enigma indescifrable. Non foi ata finais do século XIX e principios do XX cando comenzamos a comprender a súa verdadeira natureza. O doutor Jorge Mira é catedrático de electromagnetismo na Facultade de Física da USC e xa fai 16 anos propuxemos no primeiro Día da Ciencia en galego homenaxear ao físico escocés James Clerk Maxwell, que sentou as bases das leis do electromagnetismo. Despois Planck fala dos cuantos e finalmente Einstein explícanos os fotóns e a súa teoría da relatividade. Hoxe, Jorge Mira vai nos falar destes resultados abrayantes e un pouco diferentes do que puidésemos esperar. Como di no seu prefacio do libro Verbo da teoría da relatividade restringida e xeral, que podedes baixar, o mundo do século XX e o curso da humanidade cambiaron coa teoría da relatividade, xa non só polos aspectos que se derivan dela a nivel práctico, como son o control de enerxía nuclear ou aparellos tan cotiás como o GPS, senón polo cambio conceptual que levou o ser humano a facer descubrimentos sorprendentes sobre a esencia de todo o que existe, da máxima relevancia para calquera cidadán do século XXI. Esperemos que este libro axude nesta tarefa e, por suposto, tamén esta videoconferencia. O ano 2015 foi o Ano Internacional da Luz e Iga Ciencia foi das poucas asociacións de España que fixo actividades de divulgación sobre a luz en Lugo, Santiago e Dous en Coruña. Unha exposición que tocaba todos os puntos que soubemos tocar, como o principio de Fermat, a medida do raio da Terra, onda ou partícula, os fotóns, as estrelas, moitos programas para explicar fenómenos de luz e da óptica e ata os mitos primitivos sobre os deuses da luz como Amaterasu ou Lugo. O mesmo o calendario celta. Exemplos que resaltan o papel central da luz na nosa vida. Sen ela simplemente non existiría a vida. Se falamos da divulgación científica, Jorge Mira, ademais dunha impresionante carreira científica, temos que destacar que é comunicador científico desde finais dos anos 90. O seu espectro de actividades inclúe televisión, prensa, radio, libros, traducións de obras de Stephen Hawking e Albert Einstein ao galego. A dirección da colección de divulgación científica da editorial da USC, actividades de difusión da astronomía con impacto en Galicia a nivel social, turístico e institucional, a coordinación do nodo de rede Nerd Night en Santiago de Compostela e outras accións puntuais. É fundador de iniciativas de divulgación de gran formato como o programa Conciencia, artellado en base a visitas de premios Nobel a Galicia, é recoñecido co Premio de Crítica Galicia na modalidade de iniciativas culturais e científicas de 2017 e co Premio da Cultura Galega na categoría de proxección exterior en 2022.
Ten recibido varios galardóns pola súa trayectoria divulgativa, como o Premio de Confederación das Sociedades Científicas de España e a Difusión da Ciencia 2023. Pero a mellor maneira de entender a súa paixón é escuitando en primeira persoa. Preséntolles a Jorge Mira. Volvo a saudarvos a todos e a todas. Para min é un honor estar neste Día da Ciencia en galego. Quero agradecerlle a Xacobo e a Inés Ben pois terme convidado a estar facendo posible esta videoconferencia. É unha especie de vertixe estar falando para tanta xente en Galicia, sobre todo xente que está nesta idade da secundaria. Eu son de Baio, na Costa da Morte, e para min ir ao instituto daquela era bastante complicado. Tiña que levantarme antes das 7:30 para ir andando a un lugar que estaba un pouco lonxe, coller un bus, ir ata Carballo, que estaba case a unha hora de camiño, e de Carballo tiña que volver a subir un montón de tempo andando cara ao meu instituto, chegaba a casa un pouco antes das 9 da noite e así pasaba a miña secundaria, e hoxe en día os rapaces de Baio pois teñen o instituto ao lado, non? Vou compartir a pantalla para non perder máis tempo, porque quero amosarvos algo que é para min algo moi interesante, espero que vos tamén non sea, que é dúas ideas moi potentes. Creo que agora estades vendo a pantalla, e aí vedes que fala de luz, fala de cuántica e fala de relatividade. Desas tres palabras, a que vos soa máis é luz, evidentemente, pero de cuántica e de relatividade non sabedes tanto, e iso que imos empezar. Primeiro, cunha reflexión creo que é importante. Todos sabedes máis ou menos o que é un átomo, ou tedes unha idea do que é un átomo. Un átomo ten, entre outras cousas, unha carga positiva e unha carga negativa. A carga positiva chamámoslle protón, a carga negativa chamámoslle electrón. Supoño que sabedes, e se non sabelo digo eu, que cando un ten cargas eléctricas positivas e cargas eléctricas negativas, atráense entre elas. Polo tanto, este protón e este electrón deberían estar pegados un ao outro, deberían caer un sobre o outro. E non é así. A natureza fai que isto non sexa así. Fai que o electrón estea lonxe, relativamente lonxe do protón, sen caerlle enriba. Malia a forza que intenta atraelos. Isto é unha cosa que temos que ter moi clara. Aquí hai algo que racha coa nosa intuición. Unha carga eléctrica e unha carga eléctrica negativa e unha carga eléctrica positiva que non se pegan. De feito, a distancia que os separa é bastante máis grande do que nos podemos imaginar. Imaginadevos, se o protón fose unha pelota de tenis, o electrón sería pois un puntiño que estaría a máis de 3 kilómetros. Isto é algo que é sorprendente. A materia é aparentemente oca. É dicir, entre este protón e este electrón hai unha distancia abismal. De feito, se poñemos o problema a unha escala dun balón de fútbol, veríamos que, por exemplo, ese balón de fútbol estaría un pouco máis lonxe de Baio, vale? E chegaría máis aló de Carballo, que está a máis de 30 kilómetros. Isto é algo sorprendente, que se descubriu a principios do século XX, e cando se descubriu a principios do século XX foi unha total sorpresa, e a xente intentou encaixar e encontrar a razón de que isto fose así. Quen se empezou a dar conta de que había algo extraño? Pois foi este señor, Max Planck. Voulle pedir a Xacobo e a súa xente no seu equipo que están entrando en audio, Xacobo e compañía, que me estades entrando polo audio, non sei se me escoita xente, en calquera caso muteádevos vos un pouquiño, porque me estades entrando, vale, polo audio. Xacobo e máis o compañeiro. Perdonade a interrupción. Pois dicíamos, este señor de aquí, Max Planck, empezou a pensar neste problema. El tamén encontrou unha cuestión un pouco rara. Imaginádevos que tedes un cacho de ferro
é que o quentades moito. Cando quentades ese cacho de ferro, chega un momento que ese ferro empeza a dar luz, empeza a meter luz. Xacobo e compañía, por favor, parade un pouquiño que me estades entrando polo audio. Xacobo, estades entrando polo audio, muteade vos aí, por favor. Bueno, como que dicía, cando cantamos un cacho de ferro moito, pois empeza a emitir luz. E a xente empezou a pensar como se emitía esa luz. E el viu que había algo que non encaixaba. A maneira que tiñan os físicos daquela de computar a cantidade de luz que se emitía non encaixaba co que eles vían na realidade. A luz, temos que dicir que a luz é unha onda electromagnética. Temos a luz que se ve e a luz que non se ve. Vale? A luz é unha onda electromagnética, temos dende o vermello ata o azul, temos unha paleta de cores, iso son ondas electromagnéticas que o noso ollo ve, pero temos ondas electromagnéticas que non se ven, os nosos ollos non están preparados para velas, pero son ondas parecidas ás da luz, son o mesmo tipo de ondas, o que pasa que a diferencia é que os nosos ollos captan unhas e outras non, é como se o noso ollo fose un sintonizador de radio que solamente detecta certas ondas. Ao estudar como emitían luz eses corpos que estaban quentes, el descubriu que, por unha razón que non entendía, ese corpo só podía emitir e absorber enerxía a cachos. É dicir, non podía emitir a metade dun cacho. Emitía eses cachos, e ademais os cachos eran máis grandes canto maior era a cor, digamos, a frecuencia que tiña a emisión dese corpo. El chamoulle a eses cachos de enerxía que emitía a materia, chamoulle cuantos, sen saber moi ben o que eran. De feito, el chamoulle cuantos e empezou a traballar con eses cuantos pensando que simplemente era un apaño para facer as contas. Pero, pouco despois, en 1905, este señor que tedes aí, Albert Einstein, dase conta de que iso é a realidade e con ese modelo explica o chamado efecto fotoeléctrico. E é que a luz golpea a materia. El douse conta de que a maneira na que golpeaba a luz a materia era máis eficiente canto maior era a frecuencia desa luz. É dicir, a luz azul ten máis enerxía que a luz vermella. Se tes un material que para arrancarlle os electróns que ten aquí dentro, non? Pois necesita unha enerxía de luz azul, ti podes meter luz vermella canta ti queiras, dixe aí, gasta pila, mételle moitísima luz vermella, pero se estes electróns só poden sair coa luz azul, pois por moito que lle metas de luz vermella aquí, estes electróns non os arrancas. Só cando lle metas unha frecuencia suficientemente elevada, vale? Ides conseguir arrancar estes electróns. De feito, isto chamase efecto fotoeléctrico porque o que facemos é alumear un material e cando superamos certa frecuencia nesa cor, desa luz ou desa radiación electromagnética, arrancamos electróns. Einstein decátase de que iso implica que a luz son cachos de enerxía e que os cachos de enerxía, eses que Planck vía que a materia emitía ou recibía, pois eran luz. É dicir, cando a materia emite un cacho de enerxía por un proceso como o que supón quentalo, pois o que está facendo é emitir cachos de luz. Pero é que a luz é así. A luz son cachos de enerxía. E do mesmo xeito, a materia só pode recibir e chupar cachos de enerxía, e eses cachos de enerxía que chupa son luz. Einstein foi unha persoa moi importante, como veremos despois, e por este feito pois, levou o Premio Nobel de Física en 1921, ademais de por outros traballos que fixo. Como falamos de cachos, eses cachos foron bautizados co nome de cuantos, vale, cuantos, pois iso é o que dá o nome a este tipo de física. A física é a ciencia que estuda, como vedes aí, a natureza e os componentes do universo, estuda a enerxía, a materia, como unhas partes do universo interactúan con outras, como se moven as cousas, o espazo e o tempo. E neso que é a física, a mecánica,
é a parte da física que estuda o movimento dos corpos, as causas que os provocan, e aí pois, temos unha maneira de facelo, que é, por exemplo, como facía Isaac Newton no século XVII, pero no momento no que a física empeza a descubrir que hai unha nova maneira de entender como funciona a materia, no momento no que un ve que para entender a materia, sobre todo a escala moi pequena, necesita considerar isto que vos dicía de que a materia colle enerxía e a solta a cachos, esa mecánica, esa maneira de estudar o movimento dos corpos ten un apelido que é cuántica, vale? É a maneira que ten a física de comprender ese mundo no cal a descripción que facemos das cousas ten que considerar que a enerxía é absorbida ou emitida a cachos. Iso chamase mecánica cuántica. Cando a xente empezou a comprender iso, empezou a dar avances interesantes. Por exemplo, en 1947, 3 señores inventaron isto chamado transistor. Non vou entrar agora en detalles, simplemente dicirvos que ese transistor é o responsable dunha gran revolución que é a revolución da electrónica. Iso é un cambio notabilísimo. E foi unha revolución que empezou da segunda metade do século XX para adiante. Moitos outros adiantos nos vosos móviles estades cheos de aplicacións da mecánica cuántica. O traballo de Planck foi no ano 1900, o traballo de Einstein foi en 1905, empezaron a ver que algo novo había, porque non podían describir as cousas se non era desa maneira, considerando que a enerxía entraba e saía a cachos, e un montón de xente moi talentosa púxose a traballar para interpretar o que pasaba. Ese proceso culminou uns 20 anos máis tarde, sobre todo, co traballo de moita xente, pero os máis destacados son estes dous, Werner Heisenberg e Erwin Schrödinger, que foron os que cimentaron unha base teórica para comprender iso, esa nova mecánica, a que lle chamaron cuántica, para diferenciala da que había antes, que lle chamaban clásica. Decir que, os dous gañaron o Premio Nobel de Física un ano despois do outro. Esta foto, por certo, de Schrödinger é unha foto da visita que fixo á Universidade de Santiago de Compostela, pouco despois de levar o Nobel. E, por certo, tamén fixadevos que Planck, puxen antes a foto de Planck, que era alemán, Heisenberg era alemán, Schrödinger era alemán, e Albert Einstein tamén era alemán. Isto explica un pouco o progreso que tiña a Alemanha fai algo máis dun século. Era un vértice da ciencia, un vértice da física. Isto implica que os países que están liderando o avance no mundo son aqueles que comprenden perfectamente os adiantos científicos. E un dos símbolos, evidentemente, é este señor, Albert Einstein, que se non o coñecedes, aquí vos lo presento. Un señor que en 1905 publicou 4 artigos clave que cambiaron radicalmente a nosa comprensión da física. Un deles foi o do efecto fotoeléctrico, que vos acabo de comentar, e outros que tiveron que ver con algo que vos vou a comentar aí, que é a teoría da relatividade. Dicir que Einstein, por ese traballo que fixo, e pola revolución que causou, que saberedes que é moi importante, converteuse nunha icona pop moi clave. É dicir, era unha persoa tan famosa como a Charles Chaplin, que aquí o vedes, na estrella dunha película de Chaplin, no ano 1931, eran as persoas máis famosas do mundo. Chaplin foi a primeira persoa famosa a nivel colectivo, tal e como entendemos un famoso hoxe en día, non? Pola tele ou pola cine. Chaplin foi a primeira persoa que experimentou a fama mayúscula, non? A fama global. E Einstein, pois, homologouse perfectamente, eran dous personaxes moi coñecidos, e, de feito, Einstein non solamente foi coñecido por isto que vos digo do efecto fotoeléctrico, senón que, ademais, albiscou outras cosas importantes, como, por exemplo, a posibilidade de facer raios láser, tivo achegas a diferentes partes da física, e unha delas foi a chamada teoría da relatividade. E aí imos empezar a falar. Aquí tedes a Einstein, que acabou sendo escollido persoa do século XX pola revista Time. É unha persoa que, digamos, debido ao seu traballo, acabou sendo o orixe da era nuclear. Parte do seu traballo leva a comprender que a materia é equivalente á enerxía. Digamos, a materia é unha especie como de
de enerxía comprimida. Isto foi o que permitiu que despois houvese estas aplicacións de desintegración atómica ou de fusión nuclear. Por exemplo, as bombas atómicas foron o primeiro exemplo, pero a enerxía nuclear, lóxicamente, tamén se pode usar para obter enerxía eléctrica. Isto cambiou moitísimo a nosa vida. Foi tamén un gran pacifista, pero voume enfocar xa na súa parte máis coñecida, non? É a teoría da relatividade. Vou despois dicir o que é, simplemente adiantarvos que, se queredes, podedes botar un ollo a un libro. Foi un libro que eu lín cando estaba no voso equivalente a primeiro de bacharelato. Eu tiña daquela, pois, non sei, 15, 16 anos, e lín este libro en castelán, e a min causoume un profundo impacto. Descubrí unha realidade asombrosa, quedeime literalmente flipando lendo ese libro, e cando despois tiven o honor de ser membro do Consello da Cultura Galega, son agora membro do plenario desa institución, coordinei a traducción ao galego desa obra que a min tanto me impactara nos meus 15 anos, que tedes libre, por certo, para consultar cando queirades. A teoría da relatividade ten dous bloques, unha que é o que se chama bloque restringido, cando consideramos unhas circunstancias moi acoutadas, que son as que vou explicar, e que arranca dunha parte da física chamada electromagnetismo, que é a que eu me dedico, que comprende os fenómenos eléctricos e magnéticos, e outro bloque que descubriu en 1915, que xa é un bloque máis amplo, chamase teoría da relatividade xeral, e que, en certo modo, é a actual teoría da gravitación, e que sustitúe a lei da gravitación de Newton. Ben, estou falando dunha palabra que se chama relatividade e temos que explicala. Cando nós describimos o mundo, temos que describir un sistema de referencia, en primeiro lugar. Se eu falo de que teño tal velocidade con respecto a algo. Eu estou me movendo, por exemplo, se vou nunha moto, pois con respecto a unha árbore, móvome a unha velocidade, pero a árbore está no planeta Terra e o planeta Terra vai a máis de 100.000 km/h alrededor do Sol. Co cal, a velocidade desta moto, con respecto ao Sol, é a velocidade que leve con respecto á árbore máis a velocidade que leva por estar enriba da Terra. E así poderíamos ir encadeando diferentes sistemas de referencia, e a velocidade da moto sería astronómica. Vale? Entón, isto da velocidade necesita un marco para ser descrito. Por exemplo, fixadevos que ides no coche vermello, e cando ides neste coche vermello, vos vedes que o voso coche está parado con respecto a vos. Se o voso carón pasa un coche azul máis rápido, pois vos, dentro do voso sistema de referencia, vedes o coche azul pasar o voso carón e adiantarvos. Pero, en cambio, se vos sodes quen vai no coche azul, pois o que vedes é o coche vermello que ven cara a vos, como se fora a chocar con vos, e acaba pasando para atrás de vos. Esta situación, as dúas situacións son a mesma. O que pasa é que se ven de xeito distinto, dependendo de se estades no coche vermello ou se estades no coche azul. Isto é moi importante. E cando un necesita comprender a realidade, ten que describir o sistema de referencia que ten para comprender como se move o azul ou como se move o vermello. Isto foi algo que xa entendeu un señor chamado Galileo, que traballou entre os séculos XVI e XVII, e chamoulle principio de relatividade. A relatividade, o principio de relatividade, dinos como temos que cambiar a nosa maneira de comprender o mundo en función de onde estemos, en función de onde teñamos a nosa orixe do noso sistema de referencia, comprenderemos o mundo, e para adaptar a nosa visión á visión que ten outra persoa que se move a unha velocidade distinta da nosa, pois temos que facer certas adaptacións, que é, por exemplo, sumar ou restar unha velocidade. Isto é bastante claro. Pero que pasa? A finais, na segunda metade do século XIX, este señor de aquí, chamado James Clerk Maxwell, deu cunha teoría que podía explicar todos os fenómenos da electricidade e do magnetismo. Comprendeu que a electricidade e o magnetismo eran dúas caras da mesma moeda. Cando un ten unha corrente eléctrica, esa corrente eléctrica crea algo parecido a un imán, e cando un move un imán
cerca dun cable de corrente eléctrica, pois crea unha corrente eléctrica. E ademais, ao darse conta e ao encaixar todo iso, descubriu que había algo máis. Descubriu que había ondas electromagnéticas. Unha onda é, por exemplo, o que ocorre cando tirades unha pedra a un lago, non? Cando tirades unha pedra a un lago, produces unha perturbación nesa auga, esa perturbación, esa onda, vai avanzando e vai se estendendo, vale? Esa perturbación que fixestes coa pedra vai se propagando ao longo do lago. Esa ondiña vai circulando e chegalle, pois, ao mellor a un barco que está moito máis longe de vos, e ese barco chega e recibe ese golpe desa onda. Non recibe o golpe da pedra. A pedra golpea a auga transmite esa perturbación acaba movendo, pois, un barquiño. Esa idea de onda electromagnética, pois, foi moi potente, pero claro, cando un pensa nunha onda, ten que pensar no sistema no cal se propaga esa onda. É dicir, eu se teño a pedra tirada no lago, o lago é o que transporta a onda. É dicir, eu necesito o lago, necesito a auga do lago para que esa onda se propague. E claro, co electromagnetismo, coa onda electromagnética, a pregunta era: cal é a auga que fai que esa onda se propague? Unha onda electromagnética propágase cando en vez de tirar unha pedra, o que fai é mover unha carga eléctrica. Cando move unha carga eléctrica, crea unha onda, como se eu axitara ou tirara unha pedra nun lago. Pero claro, a pregunta é: en que se propaga esa onda electromagnética? A solución que tiveron foi dicir, bueno, pois hai unha sustancia chamada éter, que é a que propaga esa onda, como a auga é a que propaga a perturbación que se produce cando tira unha pedra nun lago. Claro, que ocorre? Que cando un empezou a ver o que pasaba, douse conta que ao facer a adaptación esa que facía Galileo, non? O coche vermello, o coche azul, para ver como é a situación que teño dentro do coche vermello comparada coa situación que teño dentro do coche azul, teño que restar velocidades. Pero cando un facía esa resta e suma de velocidades coas ecuacións que tiña Maxwell polo electromagnetismo, pois a cousa non funcionaba. Xa a xente se empezou a dar conta que había algo raro, que cando un collía as ecuacións estas de Maxwell e facía esa conta, as ecuacións quedabanche como deformes. E claro, empezou a xente a empezar a darse conta de que había algo que non funcionaba. E iso buscouse desde moitas maneiras. De feito, uns señores chamados Michelson e Morley, en 1887, intentaron ver ese éter, intentaron ver a que velocidade vai a Terra ao redor dese éter, se ese éter é unha especie de sustancia que o invade todo, non? É o que permite, por exemplo, que as ondas electromagnéticas do Sol cheguen á Terra, pois deberíamos estar todos inmersos nunha especie de lago dese éter que acabase transportando esa enerxía. E cando empezaron a ver, a buscar a velocidade que se movía a Terra no éter, pois viron que non había nada, que a velocidade da luz que había, cando medía a Terra, a velocidade da luz, imaginadvos que metedes un rayo de luz por aquí, e a Terra vai correndo nesta mesma situación, de esquerda á dereita da pantalla. E metedes a luz da esquerda á dereita da pantalla. Pois cando a Terra vai perseguindo a luz, a velocidade da luz medida debía ser máis pequena, e cando fósemos ao revés, debía ser máis grande. Pero, para a súa sorpresa, viron que a velocidade da luz era a mesma fixésemos o que fixésemos. Isto era algo sorprendente, porque estaba dicindo que aquí pasaba algo raro, que o éter, pois, era como se isto era algo raro, porque non daba igual a velocidade que ti correses con respecto ao éter, que non pasaba nada. Imaginadevos que no exemplo antes do lago, pois tirades a pedra e empezades a nadar detrás da onda. Se nadades tan rápido como a onda, pois veredes como a onda vai a mesma velocidade que vos. E, de feito, veredes a onda prácticamente parada, porque vos ides nadando perseguindo esa onda. Pero no caso da luz, non. No caso da luz, emitides a luz e ides correndo detrás da luz e a velocidade da luz segue sendo a mesma, vaiades ou non correndo detrás dela. Isto a Einstein provocoulle unha gran conmoción e douse conta dunha situación. Que pasa se eu vou a mesma velocidade que un rayo de luz? Unha onda electromagnética é movemento puro, a luz é movemento puro. Entón, el douse conta de que estaría vendo unha perturbación electromagnética parada. E con isto el conclúe que non se debe poder viaxar a velocidade da luz.
E, de feito, acabase dando conta de que a luz, corras o que ti corras, vai escapar de ti sempre a mesma velocidade. Isto é algo que tedes que pensarlo 2 veces porque é algo moi profundo. Vale? Que quere dicir isto? Bueno, primeiro, tamén se dou conta de que a física que un fai cando está movéndose con unha velocidade constante, vale, rectilínea uniforme, pois o experimento que eu fago, por exemplo, nesta nave espacial, se vou movéndome pois a metade da velocidade da luz, con velocidade constante, vale, movimento rectilíneo uniforme, pois eu fago experimentos aquí, e a física que eu fago aquí, os experimentos que eu fago aquí, teñen que ser os mesmos, teñen que dar os mesmos resultados que cando estou aquí nesta estación que está parada con respecto a este. Vale? Por lo tanto, non poderei distinguir se estou movéndome ou se estou indo a velocidade constante. A física que realizo aquí é a mesma que realizo aquí. Esta é a primeira lei. Pero a segunda é esta, que é a máis chamativa. É dicir, se esta nave, que é a nave, por certo, de Star Trek ou Enterprise, se esta nave emite un rayo de luz, vale? Un rayo de luz que vai a unha velocidade a que lle vou chamar c, emite un rayo de luz, e esta nave vai a metade da velocidade da luz perseguindo este rayo de luz, vale? Pois a velocidade que eles ven para este rayo de luz segue sendo c. Explícome. Se o capitán da nave, que se chama Kirk, mide a velocidade da nosa onda de luz respecto á nave, e o tenente Spock dille, pois mira, a velocidade da luz é esta. E na estación dinlle, oye, mide a velocidade da onda de luz que emitiu este con respecto á estación. E din, a mesma. Pero fixadevos aquí, esta nave é a que emite a luz. E vai a metade da velocidade da luz, é dicir, vai na perseguindo. Nós, na nosa cabeza, no que chamamos a relatividade de Galileo, o que esperaríamos sería que se isto vai a 300.000 km por segundo e nos imos a 150.000 km por segundo detrás da luz, deberíamos ver a luz escapando de nós a 150.000 km por segundo. Se eu son un coche que vai perseguindo a un coche que vai a 200 por hora e eu vou detrás dese coche a 100 por hora, o coche que vai a 200 por hora vexo que escapa de min a 100 por hora, e de feito se eu vou tamén a 200 por hora verei que o coche ese está ao meu carón sen moverse, estamos os dous iguales porque imos a mesma velocidade. É como cando imos na autopista, na autoestrada a 120 por hora os dous coches, estamos un ao carón de outro, estamos véndonos as caras, é como se estivésemos quietos un con respecto ao outro, pero coa luz non pasa iso. Coa luz dá igual ao rápido que eu vaya, que verei que a luz escapa sempre a mesma velocidade. Isto é algo moi importante. Por que fixadevos? Vou poñer un exemplo. Imaginadevos que ora fago un reloxo de luz, vale? Un reloxo de luz que ten un péndulo, e ese péndulo consiste en que hai un fotón de luz, unha partícula de luz, que está entre dous espellos, vale? Isto é un reloxo perfecto, vale? Ese ciclo de luz de tempo, pois é un ciclo perfecto, vale? Vale, pois imaginadvos que ahora poño un reloxo de luz nunha persoa que está aquí parada na beira rúa e esta rapaza vai nun tren e teñen o seu cadanseu reloxos de luz. E era fixadevos o que pasa. Como a luz viaxa sempre a mesma velocidade, vou volver a poñer, vale? O que vai a ocorrer é que o tempo que lle leva a luz, vou poñer outra vez, o tempo que lle leva a luz pasar de aquí a aquí, vale? Vai a mesma velocidade, será un tempo, pero nesta rapaza, a luz, como vai facendo esta raya oblicua, esta trayectoria é máis longa que esta trayectoria. E como é máis longa esta trayectoria da rapaza que vai en diagonal, é máis longa que a trayectoria do rapaz que ten a bombilla parada, a luz vai levar máis tempo facer esta trayectoria oblicua que esta. Levaría o mesmo tempo que aquí se a luz pudese ter a velocidade da luz máis a velocidade do tren. Pero como acabamos de ver, a velocidade da luz é a mesma vista dende a rapaza que vista dende o rapaz. Por lo tanto, o rapaz ve que a velocidade da luz da rapaza é igual que a velocidade da luz que ten ele aquí. E como a velocidade é a mesma
no rapaz e na rapaza, besámola de onde a besamos, este rapaz ve que esta luz vai a levarlle máis tempo facer esta raya diagonal. E, polo tanto, o que vai pasar é que o reloxo da rapaza se vai ir atrasando. Fixadevos. Aquí o rapaz xa tivo un ciclo de luz e a rapaza aínda non tivo un ciclo de luz. A rapaza agora tivo ciclo de luz, pero fixadevos, o rapaz aquí xa a luz deu 2 ciclos, pero a luz da rapaza aínda non chegou ao segundo ciclo. Chegou aí, cando xa o rapaz está chegando ao terceiro ciclo, a rapaza non o tivo aí. É dicir, este reloxo para o rapaz marca 3 unidades de tempo, pero para a rapaza non marcou ainda 3 unidades de tempo. Isto é algo sorprendente. Estamos vendo que o tempo que mide el e o tempo que mide ela son distintos. Aí está o rapaz co segundo 2 e a rapaza ainda non tivo o segundo 2. Isto é algo que é alucinante. Porque fixadevos, volvemos ao caso dos nosos coches de antes. Poñámoslle un reloxo de luz ao coche vermello e ao coche azul. Pois o que vai pasar é que, fixadevos, o pulso de luz para o coche azul, que é o noso coche, o noso espello está devolvendo a luz, temos tic, tac, tic, tac, tic, tac. Pero claro, se vemos o pulso de luz que vai para o coche vermello, o que vemos dentro do coche vermello no coche azul, vamos, este é o pulso de luz que dentro do coche vermello vimos para o coche azul, vemos que fai tic, tac, tic, tac, tic. O sea, vai máis lento, aquí é tic, tac, tic, tac. Pero, como a velocidade da luz é a mesma, vaya por onde vaya, como aquí fai máis camiño, porque estou vendo o coche azul dentro do coche vermello, vai levar máis tempo. Vou poñer outro exemplo, porque me gusta acotar ben esta imaxe. Imaginadvos que tedes un pulso de luz bailando entre 2 espellos, vale? Estades nun ascensor, vale? E ora, fixades, temos isto, vale? O pulso de luz, vale? Levalle un tempo, vale? Que é o tempo que lle leva indo a esta velocidade para percorrer esta distancia de aquí, vale? Este é o meu pulso de luz. Pero agora vou facer o mesmo experimento, vale? Metido nun ascensor. E vos mirades desde fora como sube o ascensor. Vale? O ascensor está subindo e vos estades mirando como é ese espello de luz. Fixadevos o que pasa. Ao irse movendo, claro, mentras o tipo sube, vos vedes que o rayo de luz vai facendo esta trayectoria. Vale? El ve que o rayo de luz está entre os dos platos, pero vos dende fora vedes que o rayo de luz fai esta trayectoria. É dicir, está facendo unha trayectoria en diagonal. A luz fixo máis camiño visto dentro do vosso punto de vista que dentro do punto de vista do señor que está aquí dentro do ascensor. Por lo tanto, como fai a luz máis camiño, vai levar máis tempo, porque lembremos que a velocidade da luz vai a ser a mesma este quieto ou este parado fulano. Como aquí a luz fai máis camiño, levalle máis tempo e, polo tanto, vos vedes dende fora que lle leva máis tempo ir dun lado para outro. De feito, vos vedes que lle leva máis tempo o pulso de luz facer este camiño que o tipo que vai dentro que o vía ir dun lado para outro así directamente. Que me está dicindo isto? Pois que o tempo que vos vedes dende fora do ascensor é distinto do tempo que mide o señor que vai dentro do ascensor. Que ocorre? Que o tempo vedes que non é o mesmo, o tempo non é absoluto. E o tempo é a marca que temos para decidir se dúas cousas son ou non simultáneas. E a simultaneidade é o que me marca a raya entre o que é o presente e o que é o pasado. Polo tanto, estamos dicindo que aquí hai un problema. Estamos vendo que a fronteira entre o presente e o pasado tamén queda como borrada, como borrosa. É dicir, o tempo, ao igual que pasaba coa velocidade, depende do punto de vista. A velocidade, lembremos, depende do meu punto de vista. Se eu vou no coche azul, vexo que o coche outro me pasa para diante, pero se vou no coche vermello, vexo que o coche azul ven cara a min. A velocidade depende do punto de vista no que este. Pero estamos vendo tamén agora que o tempo tamén parece depender do punto de vista. E vou poñer o exemplo de antes da nave. Se poño un pulso de luz que está dando voltas entre 2 espellos, vale?
pois aquí na nave teño un reloxo perfecto. Pero claro, dende a estación, ven que a nave se vai movendo, entón se ven o rayo de luz dende fora, ven que ao moverse a nave, o rayo de luz vaise movendo, porque a nave vaise movendo. E o rayo de luz fai este camiño máis longo. Para que querades facer a matemática, quédanos prácticamente un teorema de Pitágoras, vale? E con isto acabamos vendo que, por exemplo, se a nave vai a metade da velocidade da luz, pois cando pasa un nanosegundo para a nave, na estación ven 1,15 segundos. E non é que os de dentro noten algo, non, os procesos son todos o mesmo e a xente que está dentro da nave non se dá conta de que está pasando iso. De feito, hai outra consecuencia máis na que non vou entrar, que de feito, dende a nave, a medida que a nave se mova cada vez máis rápido, van ver como a nave se contrae. Pero isto non quere decir que a xente que está dentro se espachurre, non. Eles, como se ven parados con respecto a súa nave, eles ven que a súa nave é isto. Pero dende a estación, se a nave vai moi rápido, verana pequena. Pero non porque a nave se achique, é porque a ven así pequena. Claro, isto foi un gran escándalo, cando Einstein se dá conta disto, porque claro, o tempo, dende sempre, para nós era algo absoluto, que fluía homoxéneo, e que era un tic-tac igual aquí, que en Xúpiter, aquí igual vai ao quieto ou vai a parado, e, polo tanto, isto racha totalmente as nosas concepcións, as nosas percepcións do tempo. De feito, non vos pensedes que isto é un artefacto matemático. Isto ocorre. Por exemplo, no Laboratorio Europeo de Física de Partículas, por exemplo, traballas a veces con partículas como esta que se chama muón, vale? O muón pois ten un período de vida que é de pouco máis de 2 microsegundos, vale? Pero se o muón se está movendo e se o vemos moverse, pois é como se vivise moito máis. O muón, cando vai a súa velocidade, que vai a unha velocidade moi parecida á da luz, pois el cando vai co seu reloxo mirando canto tempo dura, pois o muón el ve que dura 2 microsegundos. Pero o que ocorre é que nós, cando vemos moverse, pois vemos que dura 16 microsegundos de vida. E preguntaslle a el, oiches, canta edad tes cando morres? E diche el, pois eu, a miña vida cando morro é 2 microsegundos. E vos decides, non, ti vives 8 veces máis. Pois non, el di que vive 2. Pero vos estades vendo o muón moverse, e como estades vendo moverse, pois a vida que ten é moito máis grande. Pero el non vive 16 microsegundos, se vive 2 microsegundos. É dicir, é un efecto real que se ve todos os días nos aceleradores de partículas. De feito, isto dá lugar a un paradoxo moi coñecido, que é o paradoxo dos semelgos. Imaginádevos que tedes 2 semelgos que ao nacer son separados, e un deles montádelo nunha nave espacial, vale? E facédelo que viaxe, pois a unha velocidade moi grande, a unha velocidade parecida á da luz, dá unha volta por aí polo mundo, polo espacio dentro, cando volve, e se reencontra co seu irmán, pois resulta que observa que o seu irmán pois é maior, é un vello, e para el pasou menos tempo. Este tipo de paradoxos, que se chaman paradoxos dos semelgos, vale? Son moi coñecidos, e son reais. Home, non se pode facer con un ser humano, porque para facer isto teríamos que ter unha nave espacial moi potente, non poderíamos tampouco facer este experimento real, pero a realidade é esa, vale? Ocorre isto. Isto é o que pasa co muón. Se polledes un muón e un seu semelgo e facedes que o muón viaxe moi rápido e cando volva, o seu muón semelgo xa é un vello e ele é un rapaciño, vale? Isto pode parecer sorprendente, vale? Pero débese, sobre todo, a que a velocidade da luz é absoluta, sexa cal sexa o meu estado de movimento. Co cal, poderíamos dicir que a teoría da relatividade máis ben sería unha teoría da absolutibilidade, non? Porque todo isto arranca de que a velocidade da luz é un absoluto. Dá igual onde o mire, como o mire, sempre vai a ir a esa velocidade C. E que a luz faga iso quere dicir que todo o demais se produce, que o tempo é relativo, que o espazo é relativo, vale? Ahora, ese conglomerado de espazo máis tempo, eso sí que permite crear unha estrutura absoluta, que é o chamado espazo-tempo. A todo isto, unha cuestión importante, cando temos o paradoxo dos semelgos, vale? A pregunta é, oiches, pero como sei que este se move con respecto a este non se move?
Bueno, pois hai unha maneira de sabelo que é vendo a aceleración, vale? Cando un arranca con respecto ao outro, un é o que ten aceleración cando empeza a moverse. Esa aceleración sí que tamén é algo absoluto, vale? Cando como se acelerou, isto que permite distinguir cal é o que se move respecto do que non se move. O que decimos os físicos, o que é un sistema inercial do que non é un sistema inercial. Bueno, aquí o denso, son casi as 12, supoñía que iba a ser unha tarefa que tiñamos que rematar antes das 12, así que aquí vos lo deixo, e agora pois deixamos un momentiño para que preguntedes ou pensedes, quedo vos a dispor, vale? Hola, bueno, pois xa me indican que volvo a estar conectado, e vou ir contestando algunha pregunta, unha das que me pasa antes da organización. Bueno, a xente douse conta de que teño moitos títulos na parede. Bueno, a verdade é que, bueno, a vida tratoume ben, digamos, neste aspecto. Teño, pois, gracias a Dios, máis de 40 premios da miña vida profesional e investigadora e divulgadora. Para min o premio que máis ilusión me fixo foi a Medalla Galicia de Investigación na área de Física, Matemática e Ciencia da Computación, que, bueno, pois é a distinción máis alta que pode ter un científico en Galicia. Foi no ano 2022 e causoume moita ilusión, a verdade que me causou moita ilusión. Gracias pola pregunta. Máis preguntas. Preguntábanme polo éter. O éter, de onde ven ese nome? O nome do éter ven da mitoloxía grega. Os gregos comprendían a realidade en base a 4 elementos: aire, terra, lume, non me acordo que era auga, bueno, eran 4. E o éter para eles era unha especie como de quinta esencia que estaba por todo e que viña sendo o aire que respiraban os deuses. Como era esa quinta esencia, de feito chamase quinta esencia, hoxe en día, pois entenderon que era ese fluido que o invadía todo, e foi a verdade que un nome moi axeitado, porque era en teoría o mar no que estaba embebido todo o universo. Unha pregunta que fai Mael 21. Se eu me encontro nun foguete a 1 millón de kilómetros por hora e outra persoa tamén, para min ele estaría en repouso? Efectivamente. Se ti vas a 100.000 kilómetros por hora e a outra persoa que vai ao teu carón vai a 100.000 kilómetros por hora, ti fas así pola fiestra e saúdalo. É como cando vas nunha autoestrada nun coche a 120 e pasa o coche do lado tamén a 120. Vos mirades e a cara e vedes se vai sonando os mocos, vedes se fai a mona ou vedes se vai falando polo móvil, que non se pode. Pois vai parado con respecto a ti. Vale? Aquí unha pregunta. Unha persoa que está en repouso vive menos tempo que outra que se move a unha velocidade próxima da luz? Boa pregunta. Bueno, se ti, unha persoa vai a unha velocidade cercana da luz e ti quedas parado con respecto a esa persoa, que esa persoa acelerouse, porque podeches ver que esa persoa sufriu aceleración, co cal sabes que o sistema inercial entre vos dous é o teu e non o do outro, pois esa persoa vive máis que a ti. Cando chegue e se encontre contigo, pois ti terás 90 anos e esa persoa terá 30, cando empezastes tiñades a mesma idade. Vive máis que a ti cando vos encontredes, pero esa persoa que vai no foguete non ve que viviu 90 anos. O sea, no caso dos semelgos, non? Un semelgo máis outro semelgo, este vai e cando volve, el ten 10 anos e o seu semelgo ten 100. O que foi na nave non viviu 100 anos, o que foi na nave viviu 10 anos, porque el ve que viviu 10 anos. E a súa vida e os seus procesos biolóxicos foron procesos de 10 anos, non de 100 anos. O que pasa que el descubre, cando volve,
que os 10 anos del, para outro foron 100, pero el vive 10 anos dentro da nave. Ten a súa vida, 10 anos, estuda, está en primaria, non pudo ir máis rápido, porque solamente viviu 10 anos. O que pasa é que descubre que para outro pasaron 100, e o outro viviu 100 anos, el viviu 10. Cada un viviu o seu tempo, non viviu máis un que outro. O que pasa é que ao chegar, sí que descubre que o outro viviu máis tempo. O que estou dicindo, eso sí que é importante, é que o outro, en certo modo, viaxou ao futuro. Viaxou ao futuro do seu semelgo, porque el, con esa viaxe interestelar que fixo, cando chegou, se saliu no ano 2025, pois cando volve, pa el é o 2035, pero descobre cando chega á Terra que aí é o ano 2125. Entón viaxou ao futuro. Cando un viaxa, pois viaxa ao futuro. Bueno, en certo modo, eu agora mesmo, e vos tamén estades viaxando a cara ao futuro a un segundo por segundo, a un segundo cada segundo. Vale? Pero se vou nunha nave, pois me movo, cando chego aquí, descubro que viaxei ao futuro máis rápido. Bueno, creo que esa... non sei se teño máis preguntas. Vai seleccionando. Bueno, con isto acabamos. Graciñas. Bueno, pois foi un placer. Non sei como quedaría a misión, non sei como se vería isto cos aspectos técnicos, pero bueno, foi un placer e aí queda o vídeo para que o consultedes despois. Moitas gracias.